Aparecen 600 oliveiras cortadas nunha finca de Silleda. Quen está detrás deste arboricidio? Os donos teñen claros sospeitosos e piden colaboración cidadá para dar cos culpables. Sabotaxe ou vinganza? Oliveiras que non terán 100 anos hoxe no termómetro. Efectivamente, sen oliveiras, sen explicación, seguimos aquí en directo no termómetro, 12:43 minutos do mediodía e imaginamos este home cun cabreo considerable, non, Rocío Padín? Si, hai golpes que doen máis que un furacán e desta vez non foi o vento, senón a man do home. Nos hoxe viñamos aquí ás fincas do Pazo de Cascaxide en Silleda para falar con Luís, o traballador das mesmas. Moi bo día, como estás? Mal día, mal día. Que foi o que aconteceu aquí? Pois alguén cortou isto. Ti chegastes aquí o luns e a imaxe que atopaches foi esta. Sí, exactamente. Exactamente, o que encontrei foi isto todo cortado, cortáronos todos, non quedou un. Cantas oliveiras había aquí plantadas? 600. 600 oliveiras taladas en unha única noite. Ti que sentiches cando viches esta imaxe? Pois non sei, eu quero sumar aos pés, vou ver isto, pois quero sumar aos pés. 600 oliveiras que perdedes porque canto tempo levaban aquí plantadas? 5 anos. O sea, que estaban xa en pleno rendemento porque este ano xa deron un pouquiño de colleita. Sí, algo soltaron, sí. Non se recolleu porque eran pouquiñas, pero bueno, po ano empezábamos a... Íbase coller esperábase coller unha cosecha un pouco decente, nada, se quedou todo en nada. Sabían que en o fixo, sabían que o facían no momento no que máis dano podían causar, non puido ser unha única persona. Imagínome que non, isto leva moito tempo facelo, unha persona sola leva moito tempo facelo. E a canto poden ascender as perdas económicas? Eu económicamente aínda non o valorei, pero un montón de miles de euros. Porque non só é a man de obra, senón o tempo que xa levan aquí plantadas, non? Claro, é que a mano de obra, a planta en sí, a mano de obra, plantar, roturar, abonar, dar tratamientos, desbrozar, o sea, o mantenimiento de unha planta. E os beneficios que para o ano que ven xa se ian a colleitar, que se perden completamente. Exactamente. Sabedes quen pode estar detrás? Eu non teño idea. Non me imagino que alguén fixera algo tan desastroso. Pois Luís, moitísimas grazas por atendernos. Desde o equipo do termómetro quixemos poñernos tamén en contacto cos propietarios do Pazo que afirman que saben quen pode estar detrás desta desfeita e agardan co peso da lei caia sobre eles, piden colaboración cidadá se alguén vio algo que se poña en contacto con eles e agradecen que poidan axudarlle a inxertar estas oliveiras, compañeiros. Grazas, Rocío, que estamos falando de 600 oliveiras, non é ningunha broma, porque ademais dese valor sentimental, hai moitos cartos aí invertidos, Bernardo. Todos sabemos que unha oliveira non se fai en 2 días. Seguimos facer un pouco unha estimación desa perda. De media, unha árbore comeza a producir aceite ou oliva de calidade a partir do 4º ou 5º ano. É dicir, as que cortaron aí en Silleda estaban xusto no momento de comezar a dar rendemento. Cada oliveira adulta pode xerar entre 15 e 25 kilos de olivas ao ano, dependendo da variedade e do coidado. Multiplicando iso por 600 árbores, falamos de máis de 10 toneladas de produción anual. Os prezos actuais, esa colleita podería supoñer alrededor de 15.000 ou 20.000 euros o ano en ingresos, sen contar o valor do aceite en garrafa, que pode triplicar esa cifra cando se trata dun produto gourmet. Pero o dano non só se mide pola produción perdida, hai que engadir o custo de replantar e volver a empezar. Unha planta nova custa alrededor de 10-15 euros, non? Mais o traballo de plantación, rego e mantemento. En total, só a reposición podería superar os 15.000 euros iniciais e habería que agardar outros 5 anos ata que esas novas oliveiras volvan dar froito. Así que, entre o investimento perdido, a colleita que non chegará e o tempo de recuperación, o prexuízo económico pode superar facilmente os 100.000 euros. Bueno, pois unha auténtica desfeita, eso no plano sentimental, aí nos dicía, pois non é un bo día hoxe. Claro, o estupor, Miguel Ángel, de dicir, pero isto, quen, por qué, como, non? Bueno, está claro que esto está premeditado, son 600 árboles,
consume un tempo facer o que fixeron, creo que os cortaron ademais pola metade, que é todavía máis doloroso, porque agora hai un traballo para desenraizalos, deixar o terreo outra vez libre, e sobre todo os cortan a moi pouco tempo de que fosen rendibles. Claro, que isto ule a puro sabotaxe, non, Patricia? Tal cual. Está facendo moi ben Miguel Ángel en falar en plural, porque é imposible que unha persoa sola fixese isto, por moito que esa fin de semana non estivesen controlados os cultivos. Non, é máis, hai unha investigación da Garda Civil en marcha que parece ser que os donos da finca, bueno, como que un pouco orientaron ou sinalaron algún sospeitoso que eles lle podería parecer que pode estar detrás desto. Cal é o problema? Que claro, estamos falando dunha zona rural sen ningún tipo de control, de cámaras, vai a ser moi difícil concluir, ter probas para sinalar con certeza a persoa que puido ser. Pero eu, o que ti dis, Rocío, a min pareceme, isto estás investigando como un delito de danos, a min pareceme unha sabotaxe. É que ollo aí as dificultades que ten que ter, non, a Garda Civil, a Policía para investigar o que di Patricia, non? Este tipo de sabotaxes, crimes, cousas que suceden no rural onde moi difícil obter probas dos feitos, non? Bueno, falaban os donos, coa nosa compañeira no vídeo, ela dicía que sobre eles caia o peso da lei. Quere dicir que falan en plural porque saben que teñen que ser varias persoas concertadas, ademais, para facer ou para cometer este delito. Hai unha cuestión importante. Primeiro, a Garda Civil, obviamente, tratará de cotexar se están investigando a certas persoas orientados polos donos, por esas sospeitas, que tipo de ferramentas tiveron que empregar para facer ese tipo de corte. Non todas as ferramentas fan o mesmo tipo de corte. Por aí pode haber unha forma probatoria. E a segunda, a xeolocalización cos móviles. Aínda que estemos no rural, as persoas que acudiron a facer esta desfeita probablemente ían co seu móvil ou se concertaron vía móvil ou hai forma de rastrear isto tecnolóxicamente. Eu non descartaría que fose exitosa a acción da Garda Civil. Hombre, agardamos porque ademais fan un traballazo espectacular sempre en todas as áreas. Hugo, ti que crees que subxace aquí? Unha vinganza, unha sabotaxe? Que facer con eso que deixaron aí tal cal, non? Esas árbores destruídos? Estamos falando ademais dun negocio. É dicir, nos contaba antes Bernardo, 15.000, 20.000 euros, por aí poden vir as cousas. Por aí poden vir as cousas. De logo, é un negocio que tamén ten a súa competencia. Co cal, é moi probable que detrás disto, tendo en conta que atacou directamente as persoas, eu tamén estou convencido que non é unha imposible, en fin, cortar 600 oliveiras en fin, unha soa persoa, pero eu creo que detrás hai unha cuestión económica, hai unha cuestión de competencia, hai unha cuestión, polo tanto, de ámbito laboral. E, por certo, podría ser tamén un delito contra o medio ambiente, non somente un sabotaxe, bueno, pois que se faga xustiza e polo menos este home se xa resarcido deste xeito.